Esta transición está outra vez, insisto, asentada nas bases da cooperación e está asentada máis que nunca en impulsar conxuntamente o que temos que facer entre todos. Por lo tanto, eu quero agradecer tamén esta proposta de facer unha radiografía rigurosa, real, completa e minuciosa sobre a situación da facenda pública local dos 315 concellos. De en que se gasta, que duplicidades existen, que servizos se poden xestionar de forma conxunta, como se pode disminuir os custes de prestación dos servicios locais, en definitiva, facer unha radiografía das 315 realidades que conforman o mapa municipal galego. De esa radiografía ten que salir un novo mapa. E ese mapa é o mapa socioeconómico dos servicios municipais e unha nova prestación de esos servicios municipais despois de completar esa radiografía e ese estudio riguroso que, como decía o presidente Afegán, pretende ser o estudio máis riguroso da situación dos concellos galegos e do futuro e da evolución de como se poden prestar esos servizos, o estudio máis riguroso dende que instauramos a democracia en Galicia e, en consecuencia, en España.